El Depor cae en Castalia ante el nuevo líder y se vuelve a quedar corto frente a un rival directo. Esto es Uno de Nueve, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. 2-0 perdió este domingo el Depor en Castellón y hoy hay muchas cosas que comentar porque ha dejado muchas cosas el partido y para eso, por supuesto, tengo a mi compañero Xurxo Gómez. ¿Cómo vienes hoy? Muy, bueno, muy animado tu fondo. No sé si tanto como tú. Más animado mi fondo que yo y que el Deportivo, sí. Bueno, creo que no es todo tan dramático como estoy leyendo, como se está viendo. Evidentemente es normal que después de una derrota así, de unas malas sensaciones, sobre todo a partir de ese 2-0, pues la gente esté muy frustrada. Nosotros somos los primeros que en el directo nos frustramos mucho y queremos que todo arda. Vamos a intentar reposar un poco todo aquí, hablar un poco, analizar lo bien que lo hizo el Deportivo, las cosas malas que hizo el Deportivo y poner un poco de perspectiva a todo esto, porque obviamente el Depor no es el mejor equipo de la categoría, pero tampoco es un drama absoluto. Tampoco es lo que se está leyendo por ahí, ahora lo hablamos. Y también está, por supuesto, Jorge Lema. ¿Qué tal, Jorge? ¿Qué tal? Moi boas. Tú muy corporativo, como siempre. Sí, corporativísimo. Tenemos que reconocer que a Xurxo le robó la bandera un minuto antes de empezar a grabar. Había un fondo muy negro por aquí y no quería tanto negro. Efectivamente. Ya para negro ya está el futuro del Deportivo. No, no es todo tan malo. No es todo como estamos leyendo por ahí. Así somos. Qué rápido se caen as caretas. Qué rápido caen as caretas. De verdad. Pero bueno. Bueno, yo estoy de acuerdo con Xurxo en que no me parece para tanto como se está comentando lo que vimos ayer. A ver, eu creo que depende un pouquiño das expectativas, non? A miña sensación é un pouco, viñémoslo comentando ahora cando viñemos aquí, a miña sensación é un pouco a mesma do día do Racing de Santander, que o equipo non lle dá, o sea, que non lle dá para o máximo nivel que é aspirar ao ascenso directo. O sea, que non é pouco aspirar a meterse en playoff, o sea, ao final é o objetivo que o propio Hidalgo dixo a principio de temporada, pero sí que é certo que contra os equipos de arriba, sobre todo neste último mes e pico, non? En enero, con esta costa de enero e ahora contra o Castellón, a sensación é que o equipo non estuvo mal de todo, que casi é peor cando non estás mal e non ganas, casi é peor porque bueno, tío, mostras as carencias. Claro, porque ti onte vas a Castalia, tes un mal día, sáleche todo mal e perdes 3-0 doutra maneira e dis, bueno, xa veremos cando nos encontremos máis adiante. Pero a sensación, como o día do Racing, ostras, vimos a un Depor o 90% da súa capacidade probablemente, con todos os futbolistas rendindo moi bo nivel, e aínda así bueno, non chega. Eso é debatible, de todos os futbolistas rendindo a moi bo nivel. Ao actual, sí. Bueno, no? pero yo e colectivamente, sí. Claro, bueno, pero é que ao mellor pero eu a versión do Depor cercana á máxima que vimos. Claro, sí. por eso, o sea, do mellor Depor que vimos, porque unha cousa é o que nos imaginemos nós na nosa cabeza e os puntos que se lle poidan pensar que teñen no FIFA cada xogador, pero o que nos demostrou o Depor este ano é, pois, eso, que é un equipo que lle gana aos equipos que lle ten que ganar, que incluso a veces con certa suficiencia, non? Como foi o día do Huesca, como foi o día do Mirandés, pero incluso os días que non está ben contra eses equipos acaba ganando, pois como en León ou como contra o Albacete, pero despois cando xoga contra os equipos de arriba, sempre se queda corto. Entonces, bueno, nós falamos moito, incluso algún día non destes que veu que estuvo Juanchi por aquí, que nos dixo, joder, pero sodes moi críticos, pero o equipo está terceiro. Xa, claro, pero é que nós estábamos sendo críticos pensando no máximo premio, non? Obviamente o Depor lle vai dar para pelear o playoff, sin ningunha duda. Claro. Pero o que está demostrando é que ese é o seu techo. Yo incluso leí por ahí que lo que no se puede permitir, leí, es que el Depor no compita. Hombre, para mí el Depor ayer compitió. Sí, sí que compite. Eu son crítico porque, e ahora víñame facendo esta pregunta, outra vez é un partido no que fas cousas ben, pero máis aló de que nas dúas áreas, tes unhas carencias descomunales, claro, que che fan pagar estes equipos iguales que a ti, a pesar de que o Castellón tampouco a priori ten uns xogadorazos, ni moitísimo menos, pero colectivamente un equipo que funciona moi ben, e que o gran problema para min é outra vez preguntarse como quere ganar el Depor. A que xoga o Depor? É que ese volve ser o gran problema. Eu sigo sin detectar como pretende o Deportivo competir contra estes equipos. Empeza meténdose un pouquiño atrás, máis pasivo, no momento no que encaixa vai arriba a presionar a pares, ás veces quere correr pero non é capaz de correr, cando combina sí que lle sae, pero dá a sensación de que outras veces cando saca o balón desde atrás e o estresan, Empeza a tomar decisións absurdas porque non está capacitado para ter ese estrés, para manejar ese estrés, entonces é a sensación outra vez de sí, estás moi cerca do teu máximo nivel, pero falta moitas cousas, falta calidade nas dúas áreas e falta, eu creo que unha identidade clara de Sí, xogo. dá la sensación de que falta un pouco un plan, ¿no? Un plan de, exacto, ¿a qué juega el Depor? Non quere dicir que non se traballe, nin No, que non por se busque, nin moitísimo menos. Un plan, Por supuesto. Un plan de seguridade. No, Sí. claro, de seguridade. Plan hai, pero mellor é hai cinco planes. Claro, exactamente, porque de repente se ponen a colgar balones al área cuando has puesto titular a un delantero que precisamente no es su cualidad bajar balones, o sea, entonces Sí, Porque non tes xogo directo. É como que non hai unha identidade. Eu creo que o que se resume no que fala Xurxo é unha identidade, non de decir de sala mellor, sala peor. Falámoslo máis veces aquí, non sabes con que Depor te vas a encontrar no fin de semana. É moi difícil sabelo. Home, eu este fin de semana esperaba un Depor que fora sometido, probablemente, porque o Castellón sometido en Riazor, pero tampouco foi o caso, tampouco me parece que foi o caso, pero que despois encontraste coas propias limitacións. Estamos cansados de escoitar o de hai que marcar un gol, esto va de marcar un gol máis que el rival, nos ha faltado acierto, en plan, cando che falta acierto cada 7 días, o mellor non é que che falte, bueno, ou fáltache, pero en absoluto, non en puntual, fáltache de que non o tes. Falámoslo tamén aquí o día do mercado, o sea, parecíanos, eu cheguei a utilizar a palabra negligente, no seu momento sonoume un pouco dura, pero a medida que pasan os días, non, decíamos, esta es la realidad, A mí me lo parece. Claro, de non ir a por un delantero. Está demostrado que non tes un delantero que probablemente non che solucionara todos os problemas en ataque, moito, sí. pero resolveríache moitas cousas e insisto, no fútbol de hoxe, salvo tres ou catro delanteros que hai no mundo, polos que se pagan burradas, a maioría dos delanteros non lle podes pedir goles, senón telos que medir polos goles que marca o equipo cando el está no campo, ou polo que te acerca a marcar goles. E ahora mismo, Zaca non é eso, por encima deixou de marcalos, Mulattieri, se o podía ser nalgún momento, dá a sensación de que ahora está moi lonxe de poder selo, Para mí Stoichkov tampouco, e Bil, que era un pouco a excusa Bueno, lo dijeron ellos. Para non, claro, sí, excusa ademais verbalizada, Exacto, verbalizada en público, para non firmar un delantero. Pois desde que se cerrou o mercado, a un partido foi convocado outro día, despois de xogar pois, 70 minutos o día anterior co Fabril. Que non iba a xogar. Un pouco de cara á galería. E onte claro. E porque non estaba Stoichkov. E porque non estaba Stoichkov. E onte, mentras o Dépor estaba en Castellón, Bil estaba en Marino de Luanco xogando co Fabril. Entonces, claro, aí tes un problema de... Tamén o dicía Fernando Soriano o día de balance de mercado, no es que falten delanteros, lo que falta es acierto. Pois o mismo. A mí, Si non é cuestión de número. A mí paréceme un problema eso. E paréceme un problema, por suposto, o de atrás. O sea, o Depor non é capaz de deixar a súa portería a cero. O sea, e isto non é solo dos centrales ou dos defensas, porque onte os centrales en Castalia estiveron relativamente ben, xa o comentaremos logo. Cuestión de que o equipo non sinte defender. Claro. Non sinte defender. Voy a decir una cosa que sé que se va a criticar mucho, pero para mí, y no es, o sea, a mí me falta mucha actitud de competir, pero no digo individualmente, digo la sensación colectiva. Y ya voy a hablar de un tema que fue muy comentado esta semana, que fue la previa del partido, las declaraciones previas al partido. Evidentemente no era una final este partido, pero tú tienes que afrontarla, o sea, tú no puedes, para mí no puedes salir a rueda de prensa a decir, bueno, vamos a relajarnos, que si perdemos no pasa nada, que no sé qué. Puedes dar ese mensaje, pero con otras palabras lo puedes dar, porque eso ya empezó a alimentar una bola. Primero salió Quagliata y lo dijo, luego salió Hidalgo y lo dijo también. A mí me parece que muestras una imagen como muy conformista y es lo que luego se ve también. A mí me falta mucha, no digo actitud individual, no dudo que ellos la tengan sí, y tengan las ganas. Que é un equipo pouco competitivo. Ah, falamos tamén o día do Racing, un equipo pouco perro. Sí, le marcan el 2-0, quedaba media hora todavía y ya sabías que no iba a pasar nada ahí, bueno, o sea, claro. podíamos... A ver, hai que entender tamén que eses golpes son duros porque cando ves que estás sendo como mínimo igual que o rival, que ahora comentaremos, bueno, os datos dos que falou Hidalgo, pois a verdade é que din que sí que foi máis ou menos un partido parello e as sensacións eu creo que tamén pódeche facer moito dano, pero o rollo é ese, a competitividade, no? E competitividade non é ir a pegar patadas, no, claro. ser máis conformista, ser menos pero conformista. Pero sí que é saber aguantalas, Sí. porque onte foi outro partido donde Alberto Jiménez rasca, Sienra rasca, Mellot está bueno, pero encima de Yeremay, rasca. Claro. Claro, e cal é a resposta dos xogadores? Eu volvín a ver a un Depor incómodo, a un Depor de é que profe, Sí. profe, estanme agarrando, en plan. Pois como o día do Racing de Santander, é o mismo, aí sí que estou con Lucía, de que a nivel colectivo sí que se ve un grupo que ao mellor non o levan dentro, non levan dentro eso, son futbolistas pois moi talentosos. O Depor, como club, fichou a Hidalgo, eu creo que claramente, para que lle inculcase ese veneno. Pa compensar para que inculcase ese veneno aos futbolistas. E o propio Hidalgo, na pretemporada, e usamos esa palabra que nada máis entrar pola porta, claro. Quiero inculcarles máis veneno, este equipo necesita máis veneno. Bueno, non está tendo. Se ha contagiado al final al revés, porque yo ahora lo vamos a ver, pero a mí me parece que partido a partido las declaraciones de Hidalgo al terminar nunca le ayudan, nunca le favorecen. Si queres poñémolas y... Sí, vamos a Sí, vamos a escoitalas e ahora falamos, sí. Muy igualado, pero claro, al final con 2-0 lo normal es que en Castellón piensen que han sido superiores. Bueno, pues eso lo tendrán que... Al final con datos, ¿no? Siempre vamos a datos, al final ellos han tirado dos veces a la portería, nosotros hemos tenido el arquero de Mario, situación clarísima bajo palos prácticamente de David, otra situación de Yeremay, una situación muy bien jugada con David dentro del área para poder acabar, situaciones de centro y de llegada a última línea en el principio de la segunda parte. Es una evidencia que en eso es lo que tenemos que estar finos, tenemos que dar ese paso. Lo dicho en la tele hace un segundo, ellos esas situaciones de área la han defendido increíblemente bien, eso quiere decir que hay un trabajo detrás, pero el partido, al final, si nos vamos a datos, que muchas veces vamos a datos, son los que son. Cando lle interesan os datos aos entrenadores, agárranse a eles. Se los saben de memoria. Son superevidentes, de feito, facía un tema para o periódico de hoxe que está, bueno, de segundo na web, un pouco falando da manta corta do Deportivo en ataque e en defensa, no? Porque dá a sensación de que non foi inferior ao seu rival en 70 metros, non chegou a someter, pero sí que fixo que o Castellón pois tivese moi pouquiño volumen, remata 8 veces, solo tres entre palos, pero máis aló das tres veces entre palos, eu quédome coa claridade desas ocasións, os goles esperados do que se comentan sempre, que obviamente é unha métrica un pouco intangible, pero sirve para medir esa claridade das ocasións. 0,23. 0,23, que é o dato, o número máis baixo que lle fixeron ao Deportivo este ano. Ningún outro equipo generou menos peligro ao Deportivo que o Castellón. Bueno, quere dicir que algo ben fixeches. Ti generaches bastante máis, pero cando pasa esto recurrentemente contra os equipos de arriba, que facía Jorge tamén un tema que está ahora mismo colgado abrindo a web de 5 de 24 contra os rivales directos, cando pasa esto sempre contra os equipos recurrentes, non te podes recrear na qué mala fortuna hemos tenido, claro, qué falta de acierto hemos tenido. Home, pois igual cando tes sempre pasa o mismo, tes que facer introspección e mirar pa ti. É que che pode pasar un día. O sea, o de onte pódeche pasar un día. E se fora o primeiro día que che pasa, pois probablemente non fora, pero que son 0 de 12 contra os dous primeiros. O sea, contra o Racing de Santander e contra o Castellón, e o Castellón onte non, pero en Riazor sí que che pasou por encima. Sí. Claro, e o Racing de Santander aquí, eso foi un partido tamén outra vez parejo, un partido no que probablemente incluso fuches mellor, pero non fuches capaz Cando de son mellores golpear outra vez. pásante por enriba. Claro, Que o partido contra o Castellón en Riazor e o partido en Santander contra o Racing. Sí, sí. E cando é o partido parejo, perdes. Perdes, claro. Entonces, é que insisto, a mí paréceme que é o que hai, non? O sea, o día do Cádiz fuches moito mellor que o Cádiz tamén. Tuveches ocasións, fuches por diante do marcador, tuveches que ganar o partido e acabas perdendo por eso, por falta de competitividade. Ese día foi permitir unha contra. Acordámonos todos da falta que tuvo que facer Villares e non fixo. O día de Las Pérdida, Palmas. A pérdida de balón, cando tes o balón. Claro. E inestabilidade, falta de competitividade, Claro, de veneno, de esas cousas de ocasións, previsor. de ocasións e así, claro, consigues reducir o peligro, pero ao final consigues reducir o peligro a cambio de que disparen desde zonas que a ti che parece que son menos productivas Pero claro, os equipos de arriba, desde esas zonas, teñen máis posibilidades de marcarche gol. Claro, non todos os equipos a Cultural non ten un Calatrava. Vaya, pero Castellón que vai primeiro sí ten un Calatrava. O Cádiz que está aí rondando, que agora aínda se caíu, pero ten un Tabatadze que che pode marcar un gol coa perna mala desde a frontal. O Castellón ten a Cámara, que cho marcou, e a Doué, que cho marcou na primeira volta. Son futbolistas de outro nivel e Pello Canales, co Racing. Claro, son futbolistas de outro nivel e pa min é o que che marcan a diferencia que insisto, o sea, o Depor está por encima da media en segunda división, pero creo que ao mellor as expectativas de moitos eran estar máis por encima da media ou chegar arriba, e a sensación é que non lle vai dar. É que por un lado igual é o paso lógico, no? Dicir, Sí, bueno, claro. o ano pasado salvácheste, Este ano vamos a aspirar a playoff, estamos na pelea, estamos no objetivo, pero por outro lado tamén ves precisamente o Castellón, que subiches con el da man, que é un equipo que colectivamente moi rico, que lle ves unha identidade moi clara, que dis, ostra, pero si non lle fan falta tantos bos xogadores, tantos nombres para competir tan ben. Correcto. Entonces tes esa sensación de frustración de decir, nós sí que temos algunhas pezas que parece que non están de todo optimizadas ou que igual non terminan de empastar ben e non é culpa do entrenador, simplemente é un equipo con moito media puntita, pero pouco de outras cousas. A mí me parece que la falta de gol del Depor es muy alarmante y muy preocupante ya. Y sobre todo que no es por dónde pasa la solución, porque es que es lo que comentamos muchas veces. Ahora qué va a decir Hidalgo, bueno, meto a Mulattieri. Mulattieri ayer tuvo media hora también y tampoco dejó absolutamente nada. Bueno, entonces, ¿dónde está la solución? O sea, porque nos quedan un montón de jornadas por delante, que es claro, el discurso de queda mucho y todo eso está muy bien, porque es la verdad, queda mucho y pero es muy preocupante, o sea, sí, porque podes enlazar un par de partidos nos que os goles entren. Sabes, nos bueno, que, contra o Albacete. Claro, no que Yeremay de repente se lle encende a bombilla, no que un día pois Zaca recupera un pouco de instinto, pero o problema da temporada regular é que son 42 partidos. Entonces a foto grande ao final de toda a temporada, a foto grande vaite poñer no teu sitio e o Depor agora estalle costando moito. Eu creo que eu penso como a ti, ten moi complicado, polo menos de forma consistente, poder enlazar 5 ou 6 jornadas, que has enlazado, 5 jornadas que sempre falábamos de como está facendo o Depor pa enlazar 5 vitorias consecutivas. A todos moi nos costaba creelo, ou polo menos a min. Sí. Claro, e agora velo outra vez, e sí, home, pode, porque o calendario é así, non? As victorias de calendario venche ahora, pois eso, o Eibar vén aquí con dúas baixas importantes, despois vas a non sei donde, e tal. Real B. Pero o problema é que xa se che vai meter na cabeza a próxima vez que teñas que xogar, teñas que ir ao Molinón, teñas que ir, sabes, que teñas que ir a Cádiz ou veña aquí Las Palmas, ven aquí o Córdoba, eu creo que é imposible que non che ronde na cabeza e hoxe vou dar a talla. Ya. Es que, a ver, es verdad que evidentemente podemos encomendarnos mucho a Yeremay, pero no podemos pretender que Yeremay se saque un gol de la nada en todos los partidos. No. Y ayer lo que pasa con Zaca ya no es solo que él haya perdido el remate que tenía, es que hace peores las muchas jugadas de ataque, muchísimas. O sea, quita oportunidades a los demás. Y yo creo que, porque hay mucho debate de por qué pone a Zaca y no pone a Mulattieri. Yo creo que él pone a Zaca por una cuestión de confianza, ¿eh? O sea, de confianza de él mismo. O sea, yo veo a Zaca partido a partido, aunque no le salgan las cosas, y lo veo enchufado, lo veo... O sea, voluntad no le falta a Zaca, eso es así. No. De Y yo creo que va un poco más por ahí. O sea, por lo que lo pone. Gestualmente está por mil veces mellor que Mulattieri, que é un alma en pena. Por eso lo digo. Ves que Zaca vai a presionar, fai faltas, sí, por eso lo moitas digo. veces Otra cosa estúpidas. es que no le dé, o que no sea capaz de más, moitas pero veces yo, estúpidas, pero sí que ten voluntad no le falta. voluntad, un pouco ese tribunerismo do que falamos Exacto. moitas veces, ¿no? Que a veces se necesita también, eh? E ás veces é máis de cara á galería que real, porque igual é Puede mellor ser. que corras menos e ben que moito e mal. Puede ser, pero yo prefiero un delantero que está peleando aunque sea peleándose con los rivales, que un delantero que resopla por tener que ir a defender. O sea, yo De feito, é que eu creo que a cuestión de seguir invertindo en Zaca é por eso, porque é unha inversión. Claro, yo creo que va por aí también. Porque Hidalgo seguramente, o sea, seguramente no, 100% ve os adestramentos porque está alí e verá que cando hai que facer finalizacións, Zaca acerta ao arco, e sin embargo Mulattieri no, é que ten moitísimo máis gol que Mulattieri. Mulattieri é un dianteiro, e xa o comentamos aquí, está escrito, que non é bo rematador. Si non é bo rematador, é difícil que te achegue á victoria, porque canto, e sobre todo nesta versión, canto vai mellorar o equipo Mulattieri ahora mismo para que sexan o resto o que aporte esa cuota goleadora? É que eu creo que se está vendo que o resto non ten esa cuota goleadora. Entonces é un No, problema. claro. É un Sí, problema. a mí paréceme. De todas formas, paréceme que a aposta desmedida por Zaca, paréceme que foi antes, o erro foi antes. Que é a típica resposta de é unha resposta moi propia de entrenador, non? De que é collelo a tallo. Sí, claro. Lo Claro. que máis me acerca é al gol. Exacto, o sea, Claro. non, isto é como de no, pero eu ganar, xogar ben ou ganar. Home, se xogas ben, vas poder estar máis cerca de ganar, non? E aquí é o tema de, no, un delantero que xogue algo ou marcar goles, no, eu quero un que marque goles, xa, pero para marcar goles Hai que xogar. Hai que xogar e hai que darlles aí. Eu que ademais eso, que, bueno, creo que eu non son dudoso con Zaca, nunca me convenció. E agora claro, o sea, cantos son xa? 8 goles en cantos? En 26 partidos. Pero bueno, si miras Xogou las cifras de los 24, xogou demás. 24, Sí, claro. Es que te echas a llorar con pero cualquiera, sí, o sea. no, desde logo, o Depor non ten ningún, pero. Pero eu insisto, e xa o publicamos tamén, son cifras mentirosas. Unha polo tipo de gol como é. A Las Zaca de hai que Zaca, dices. Sí, Claro. a Zaca Ya. hai que poñerlle Pero es que o Mulattieri lleva balón. dos. Exacto. No, claro, Claro. pero E Stoichkov outros pero dos. o problema aquí non é xa solo se Zaca ou se Mulattieri ou se Stoichkov, o que tes que mirar é o rendimiento colectivo, e con Zaca non che está dando. Claro, exactamente, sí. Bueno, si lo vamos a comentar ahora cuando entremos en el Power Ranking, pero yo soy la primera que acabo de decir que resta, ahora mismo resta Claro, Zaca entonces arriba. Pero lo que digo es, ¿cuál es la solución? Es que no, No, é que la solución estaba a solución atrás. era en Estaba, xaneiro. exacto, la solución Exacto, estaba ahí no, atrás, no, la dejaste estás nun pasar y ahora ya te has metido en un jardín en el que Sí, a rezar. porque sí que é certo que as temporadas regulares teñen esto. No, ti non necesitas ganar os mellores equipos pa incluso ganar unha liga. No. No, Porque claro. isto vai de regularidade, de feito, botaba contas eu hoxe po tema que fixen pola mañán, o Depor está moito máis cerca de Racing e Castellón do que debería polos duelos directos, porque nos duelos directos o sea, sumaron 6 puntos ambos contra ti, pero ademais deixaches ti de sumar outros 6, o sea, a diferencia real casi é de Pero 12. eles fallan contra outros Bueno, el equipos Racing que non. falló, claro, mira Claro, el ti Racing ahora mismo, ayer. ti nesta temporada estás demostrando ser moito máis fiable que eles contra os equipos aos que lle tes que ganar, porque son os equipos pois, de zona media baixa. Que pasa? Que iso déixate sin margen, porque sabes que no momento en que ti falles contra equipos deses, En un playoff non che vale. E despois Exacto, nun es lo que playoff, iba a decir. efectivamente, nun playoff non te podes esconder, non te podes esconder detrás de teu primo. A ver, que es verdad que luego un playoff es un mundo, pero Sí, pero es verdad que Sí, los pero datos te bueno. dejan por lo menos con muchas dudas. Claro, moitas, porque ademais é o que dicía eu, ti vas chegar a ese playoff, bueno, o playoff moitas veces, se chegamos, que onte facíame gracia, non vamos citar a quen dixo, ai, playoff, eu non quero playoff, por favor. Non está aquí. Yo no lo dije, pero No. lo dice por miedo a los O sea, playoffs, porque bueno, nuestra vamos, experiencia. Eu firmo ahora, se hai que firmar o playoff, Sí, firmo hombre, ahora o sí, claro. playoff. A ver, hombre, que Claro. no, para. Pero Que va, que va. Esto está ao que me refiero é que ti se chegas ao playoff e te vas a enfrentar contra un rival que este ano Acabas de decir, esto está hecho. Sí, que yo lo pienso. Yo me mantengo en mi apuesta de que vamos a ascender de segundos. Se lo dije de segundos. Sí, lo pienso Bien, de verdad. bien, Esto eso é. ahora empieza. E ahora é cando é difícil dicir. El Castellón se tiene que mantener ahí donde No, está. Castellón vai a Santander e recibe a Las Palmas agora. Sí. Bueno, ya, a ver. Vale, lo digo dentro de 2 semanas. Lucía ten ahora posto a cuenta atrás, finales de marzo, Yo estoy por líder. Yo estoy motivada, sigo motivada, pero creo que tiene que cambiar la actitud. Ya sé que os parece, igual os parece una chorrada, pero a mí me parece muy. ¿Tú crees que ayer cuando llegaron al vestuario al terminar el partido alguien dijo algo? Más subido Porque de tono. non hai líderes e porque Pero non o lo equipo crees, a non que é no? no. Yo tampouco lo Porque creo. non hai Ahí hai un líderes problema. e porque o equipo non é competitivo. Pero eso cando non, se non o hai, non se cambia eso, eh. Pues alguien tendrá, mira, llamamiento desde aquí a algún jugador del Real Club Deportivo que por favor coja las riendas de esto y Aparte, pegue cuatro gritos. É que os líderes que fichou o Depor, que sí Por que os favor. ten, son líderes silenciosos. Villares, Bueno. capitán silencioso, Bueno. Miguel Loureiro fichado, xogador super útil, super importante, falamos moi ben de él como portavoz, pero un tío silencioso que lidera Bueno, desde o pues exemplo. Loureiro, tienes que ser Ricky. menos silencioso. Ricky, Por favor, que acaba grita. de chegar, ten unha pinta de buencha que non pode con él Ya.. Claro, sí, capitán do Albacete, por suposto, José pero Ángel. silencioso José Ángel. Non Bueno, sei, pero non sei. É que Eu Se lin puede por aí, eu cambiar. lin por aí Lucas te echo de menos e é verdad que en algún momento, a pesar do que nos desesperaba moitas cousas, sí que botas de menos a alguén un poquiño máis visceral. Yo echo de menos que cuando te meten el 2-0 veas a un tío pegando un grito en el medio del campo. Pero eso moitas veces non vale de nada, é máis de cara á Bueno, galería que outra ya, pero cousa. Sí. Es, o sea, es por lo menos que no se, o sea, Eu no creo quiero que ser onte, dura, é que eu pero creo que onte cando Calatrava marca o 2-0, a maioría dos que estaban no campo se lle pasou pola cabeza Nos van a caer cuatro. A sensación de unha, nos van a caer cuatro, e outra, pois é que ao mellor non damos, chavales. Y es que esa es la mentalidad que hay que cambiar Ao para mellor poder non damos, afrontar lo que chavales. queda. Repítelo hasta que te lo creas, es un buen mantra. Pois pode ser, pero despois, pero o verde ponte no teu sitio, eh. Por moito que ti o Ya lo sé. por moito que ti o repitas, é que despois non hai, está, o sea, é que che pasou unha e outra vez, unha e outra vez. O día do Almería é a excepción, o sea, remontaches, Porque é outro pensamos equipo que se dejaba llevar, Tamén, anticompetitivo, claro, descomunal. pero despois, pero eso, pero ti mira o Las E dejaba Palmas, a o Yeremay Las jugar, Palmas que tamén es ahora. importante. Ti mira o Las Palmas ahora, o Las Palmas leva 5 partidos sin ganar. E fuches alí e o Las Palmas, ostras, ti tuveches a ocasión de Stoichkov, pero sí, pero Las Palmas durante moitos momentos foi moito mellor que ti. O Cádiz diluíuse. E o Cádiz veu aquí e aguantouche, fuches mellor que el e acabouche empatando. Entonces O Valladolid, que ahora está en descenso, meteuche un repaso aquí, Claro, o cando sea, era candidato a... Entonces é o tema eso claro que debería, claro que o tema de actitud e o tema competitivo é importante po Depor, pero eu que non sei é se é posible cambialo, porque eso non vai con un botón, eso non se activa cun interruptor. E non é cuestión de Eu creo que querer, estamos non é cuestión de querer. Non creo que o Deportivo non queira competir, simplemente No, claro, que yo tampouco lo creo. son xogadores tampouco lo que creo. non teñen eso dentro. E é moi difícil, por moito que fiches un adestrador que era super competitivo como xogador e que é super competitivo como adestrador, inculcalo. E ao mellor co paso dos anos, pois sí, e co paso das fichaxes, e de ir moldeando o equipo. Pero en 8 meses, en 6 meses, en 4 meses, é moi difícil. Se ti eres dun xeito que che cambien. O mellor exemplo, e agora pasamos ao power ranking, é Yeremay, no? Nesa acción na que fai o repliegue porque o ten que facer, pero logo no momento no que ten que acosar a Camará, dimite. Claro, porque non vai en el. A ver, yo no digo pegar un grito de malas, digo pegar un grito de... Que yo no he pegado un grito nunca, creo, pero... Claro, yo no soy el mejor ejemplo tampoco, pero me refiero a un grito de actitud, tío, de no puede ser Por esto. favor. Oye, por si podéis. ¿Te imaginas a José Ángel en el vestuario? Por fin, chicos, a ver, ¿esto qué es? Venga, vamos a entrar en el Power Ranking, que ya estamos empezando a desvariar. Moi pronto. Dios mío. Bueno, aquí estaba o Power Ranking do outro día, despois Mi madre, lo que va a cambiar esto, do Depor Albacete. O no. Lo que va a subir Germán Parré. Claro, efectivamente, aquí a xente que non xoga, aquí a xente que non xoga está Que su cumple hoy, por cierto, felicidades. É verdad, felicidades a Germán, sí. Cumpleaños. Venga, Xurxo. Bo regalo de cumpleaños o de Real Shark Conte pa. Sí. Que pasa que non creo que cambie Hemos pasado de. a portería. Real Shark al mecánico sexy, ¿eh? En un momento. Cada semana nos deja un nuevo mote. Exacto. Venga, Xurxo, cántaselo a la gente que non nos ve. Después del partido contra Albacete, o lideraba o Power Ranking Mario Soriano, segundo Quagliata, tercero Luis Micruz, cuarto xa era Adrián Altimira, quinto Diego Villares, sexto Germán Parreño, a ver en que acaba, sétimo Lucas Noubi e pechaba o top 8 David Mella. Yeremay era noveno, Ferllo xa era décimo e Loureiro, que aí é un décimo, vamos a ver no que acaba. Vamos a ver que pasa. Y después Vamos a ver qué Barcia, pasa con que Exacto. Sigue Barcia aí, Que está décimo por aí. segundo, que leva moitos partidos ausente. Sí. Sí, muchos. Venga, pues vamos a darle. Empezamos con Ferllo. A mí me parece simplemente, me da igual si es duro, una vergüenza lo que le están haciendo a Ferllo, la afición de su equipo. O sea, me parece desmesurado lo que se está... Dilo por comentarios de Twitter. Houbo moitas críticas. Hoxe, tamén, Por comentarios de Twitter. O sea, me parece... Díxome hoxe pola mañán, eu non vin moita cousa, porque onte érame moita hora de deitarme cando acabamos de traballar, pero hoxe pola mañán estaba currando, e chegou Raúl, o noso compañeiro, e díxome, ostras, aquí están poñendo Me parece, es que me parece, o sea, me parece injusto, Hombre, me parece, o sea, que Ferllo es estamos un portero dicindo de segunda división, que nadie se olvide. Que estamos o sea, dicindo hai unha semana. Sí, claro. Exactamente. O sea, te salva contra Las Palmas el punto, te salva contra el Albacete los 3 puntos. Y ayer tiene un error, pues sí, que es porque es un portero de segunda división. O sea, quiere decir que puede tener errores. E é un Que está error distraído, está distraído. É un pero, error a ver, de non esperar, de non ser Claro. de non ser pesimista. Yo dije, él, no, él está acostumbrado a que su equipo no remate desde ahí, pues él no pensó que le fueran a rematar. Non sei, a min paréceme que, bueno, é un error no que ademais ni siquiera se lle hai que botar un porcentaje de culpa, nin siquiera yo poría máis alá do 50%. No, es que a mí me Porque además parece... paréceme... Eu no segundo gol de Calatrava, sí, no primeiro no. Ah, no, pa min o primeiro non é un error. Non. No, Esto para sí min que estuve tampouco. falando con Raúl. Pa min o primeiro non é un erro. Xa solo ver a violencia coa que rebota o balón no fondo da red, xa sabes que eso é un disparo desde a frontal da área, que eu non sei se a xente lle parece que a área é moito máis grande do, o sea, un disparo desde a frontal da área sin oposición. Moi tapado e sin oposición. Claro, o sea, no, é que vai polo seu pau. A ver, desde aí non hai pau posible, o sea, non podes estar no teu, non hai primeiro pau, porque se estás no primeiro pau pode atirar ao outro lado, o sea que non son burros os futbolistas, o sea, a mí paréceme que o primeiro é un golazo, o sea, un golazo en parte posibilitado porque todo o mundo está mirando pa Exactamente. Camará, pero tal. O segundo a mí paréceme que é un disparo que te podes esperar, e se estuveras un pouco ben plantado, sí, bueno, pero eu tamén lle dou mérito a Calatrava, non é fácil poñela aí. Non sei, paréceme que a come. Pero eso, creo que é máis por non estar metido no momento, pero además recordemos, é un balón que ten Claro, José un balón Ángel que recuperado. Sí, que non contas que vai perder. Entonces, bueno, sí, é un error, sí, pero bueno, ostras, paréceme que A mí me poñes parece ahora a Creo que ten, rajalo. eu creo que ten que estar moito máis metido nese momento, pero de aí a. Volver a falar de que No, como es que quitou a Parreño. Es que yo leí qué hizo este tío para ser titular. No, bueno, Bueno. No, bueno, A ver. pues que o dixéramos no primeiro partido Claro, contra o Cádiz, que de repente chega e lle quita o sitio a Parreño, Claro, pois vale, é pero unha, ya ahora mismo creo que se ha ganado Sí, home. O Romero. Pódeche gustar máis Germán Parreño, pero o que non pode ser é que hai 7 días estuveses aplaudindo cos orellas e ahora mismo sea que ha hecho este tío para ser titular. Hombre, pois salvar puntos. Salvar puntos. Salvar Sí, puntos. no. Que bueno, que nosotros le hemos puesto un -1, pero por ese. Sí, home, porque non deixa, Suspenso, porque sí. non deixa de ser un error, pero de aí a, ostras. Non sé, a mí y ahí reside mucho el problema, un problema de esta afición, que no puede ser que cuando para el penalti sea el mejor portero de la categoría y ahora de repente sea haya que sentarlo. O sea, es que no beneficia a nadie sus comentarios. Y tampoco creo que la persona que lo escriba se lo crea. Y si se lo cree, Mal. que deje de comentar. Psicólogo. Sí, o sea, Psicólogo. vamos. Yo es que soy Porque fe, yo a leo eso bipolaridad. ayer y digo, Bueno, creo que os xogadores teñen que estar por encima dos comentarios de redes No, por e supuesto, obviamente o fútbol é super saca o máis visceral da xente. Pero E máis do ahí también deportivismo, un poco las expectativas que hablaba Jorge al empezar el podcast. Quiero decir, ¿cuáles son? Si tú eres capaz de poner ese comentario de qué ha hecho este tío para ser titular, después de, o sea, ¿cuáles son tus expectativas de Ferllo? Que non lle marque, ¿Quién que quieres que non lle sea? marquen O Oblak, un gol, de repente, que o sea, non lle quiero decir, marquen un gol nunca. Claro, o sea, ¿cuáles son tus expectativas de un portero que viene de ser el cuarto portero del Sevilla? O sea, quiero decir, es un portero de segunda, bueno, muy bueno, o sea, quiero decir, ya está, no sé, a mí. Pero bueno, tiene un -1. Vamos con Altimira. Como lo viste? Sufrió aí un Mal, a mí non me gustou. En defensa. A mí non me disgustou tanto. Non me disgustou tanto. Eu vino un pouco pasado de voltas. Sí, é que eu creo que no momento no que o Depor, pa empezar, empeza super exigido porque o Depor sale a presionar dun xeito ou sale posicionado defensivamente Sí, dun xeito que e ten que facer uns saltos larguísimos. Pareceume increíble Sí. que ese fora o plan inicial. Claro. Cando, pero a primeira xogada foi eso, un Deixar salto solo a Lucas Alcácer. Claro, un salto con Alcázar, claro, Suero fijando, picaba atrás, claro. Era despois todos contra Noubi. Efectivamente. O sea, repetiuse hasta o cuarto de hora casi, Sí, que cambia Mella logo, retrasa a Mella. Cambia, logo empeza a emparellar Hidalgo e Pero a mí, en vez a mí paréceme, o sea, non daba crédito. En vez de ir 3 para 3 con Mella e Yeremay cos centrales máis Zaca, o que fai é meter a Mario Soriano aí, colocar a Mella con Casi Lucas Alcázar de carrilero exacto. e emparellar totalmente. É que Emparellar por fora para que non lle fagan eso. Aí estuvo moi exigido, non puido facer nada e creo que despois, pois neses duelos, bueno, ten algún rifirrafe con Cipenga que sí que lle custa, pero Cipenga non xoga aí nese lado. E con balón eu creo que sigue dando moitísimo en salida de balón, é un xogador moi clarividente. A min parece un partido suficiente e creo que é o que Esa lle nota que dimos, tiene. ¿no? Ese cero, sólido cero. Sí, no, Un sólido cero. Vale, pues seguimos con Noubi. Aquí es donde más hay un poco de división de opiniones, ¿no? En el partido de Noubi. A mí no me disgustó el partido de Noubi. Estou con Lucía. Sí, a min non me gustou. O sea, paréceme que nestes partidos se lle ve os problemas de juventud, Sí, claro. de, De exceso o sea, de que ademais eu creo que confianza, sí, pero No, xa non solo exceso de confianza, non, o sea, eu creo que onte foi Interpretación máis de xogo. problema, efectivamente, foi máis problema de tomar decisións. O Castellón obligábao continuamente a estar tomando decisións, porque a veces eso sobrecargaban moito ese lado con Suero, con Alcázar, a veces incluso Camará caía aí. Era como que tiñas mans demasiado cheas de a donde vou, que fago? Tarde a veces foi entonando a medida que pasaron os minutos, pero ao principio tarde nos duelos, a destempo. Hai un balón que lle meten á espalda precisamente de Altimira que vai el con Camará e fai o de sempre, intentar anticipar e se la come. Logo, que pasa? Que recupera por recupera por velocidade. Sí, recupera por físico, pero son erros de central de non podes cometer ese tipo de erros de juventud, no? De exceso de optimista, de vou chegar. Sí, a miña sensación é A eso esa me de que refiero, sí. é un de momento, eu imagino que isto mellorará, pero de momento é un central pois que roza o sobresaliente cando o examen solo ten unha respuesta. De feito, estaba revisando 4 de 4 en duelos aéreos, 4 de 4 en duelos no chan. É dicir, aí está super dominando. Está muy bien aí, sí, cando ten fijado o objetivo, pero no momento en que ten que tomar a decisión, que bueno, ao final é o que lle pasa a todos os centrales máis novos, eh. Bueno, se non vichedes o partido do Madrid esta semana, Huijsen. Huijsen fai un penal, fai un penaltazo que eu creo que el mismo cando o vexe di, pero tío, eres tonto, que pasa? Pero bueno. Acaba de cumplir 21 anos, é normal. A mí o que máis me preocupa, entre comillas, é que esa toma de decisión moitas veces ensucia a salida de balón do Deportivo, porque ten moi boas condicións para dar eses pases, de feito mételle un balón a Zaka á espalda da defensa super bo que Zaka sóplalle Mellot, xa perde o balón. Mellot, eh? Non, lateral, non sí. Un central corpulento e poderoso. Mellot, que é lateral dereito, por moito que sea que estea xogando de central, é lateral dereito. Pero logo non decide ben moitas veces cara a onde dirixir o xogo. E moitas veces incluso ese optimismo tamén se contagia de meter De pases riesgo, moi claro. complicados. Sí, por eso digo que non decide ben. Todos confiamos en Mario Soriano. Pero igual, Pero igual bueno. había que confiar un pouco menos, porque a veces mete nun embolao que pa qué, pero bueno. Bueno, a media deunos de cero, De cero. Ni frío ni calor, Exacto. porque hubo quen foi máis optimista e quen foi menos optimista Bueno, con en todo caso, a miña nota, eu sí que lle puxen un -1, non era unha barbaridade de suspensazo, No, era un -1. No, a mí gustoume suficiente. Sí, a mí listo. tampouco me disgustó. Un cero, un sólido cero. Y seguimos con Loureiro, que una de las cosas de lo que hablábamos de la actitud es algo que nunca se le puede recriminar a Loureiro para mí. O sea, cada vez que lo enfocan en la tele está animando, motivando, sacando el carácter, o sea, siempre concentrado, siempre atento. Ese. Sempre xoga concentrado e é algo que este Deportivo non Está donde ten. tiene que estar, sí. Non ten xogadores que xoguen concentrados os 90 minutos, custa moito eso. E a margen desa actitud, entre comillas, que non é querer, senón é estar predisposto a todo, moitas veces non é cuestión de voluntad, senón senón un rasgo de personalidade, de unha posibilidad, unha capacidad que non todo o mundo ten, fixo un partidazo. Sí, Na esquerda, para mí tamén. xogando de central esquerdo, Atrevéndose máis con balón, con conducciones, que lle fai falta eso, claro. O Castellón deixáballe un pouquiño, orientáballe para aí a salida e el atreveuse, nos cortes moi ben, a min gustoume moitísimo A mí tamén Loureiro. me gustou mucho el partido. A mí paréceme que fai un moi bo partido. De feito, leva ese máis dous, Ese perdón, máis que é dous, un notable. E entra en el top 8. Entra no top 8. De momento, top 8. De momento entra en el top 8. Sí, pero bueno, bueno, sí. Probablemente o mellor partido das últimas semanas desde que cambiou de Desde perfil. que está no perfil esquerdo, sí. Moi ben, Loureiro. Muy bien. Y de hecho Loureiro fue uno de los que habló también del tema este de las finales esta semana. Y si, o sea, os animo a que veáis el discurso de los demás y el de Loureiro, diciendo lo mismo, ¿eh? Pero la forma como cambia, la forma de decir las cosas. Para mí es muy importante. Seguimos, Quagliata, venga. ¿Dónde está Quagliata? Arriba de Está de todo. top 2. Ah, claro, está de top 2. Está de top 2. Non me lo creo. ¿Y dónde está Quagliata? Que E vai levar unha nota que para min eu vou ir contra o equipo, vou ser o anti-Loureiro, ir contra o equipo e non animar, estou bastante en contra da nota de Quagliata. Merecía máis, crees? Menos. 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 Moito menos. Eu A min suspendí, paréceme, Sí. eu tamén o suspendín, paréceme Eu un non lo partido suspendí. moi frouxo de Quagliata. Yo no lo suspendí, pero alguén sabe si sigue colgando balones al área? Que alguén lo vaya É a que ese é o sacar de allí. punto, porque e dicía o Jorge pola mañá no grupo que temos de partido funcionarial de Quagliata, me llega el balón e centro. A mí llegó un momento en el que ya dije, no foi puedo a más, que Castalia, pare. foi a Castalia a firmar o examen, Exacto. sabes? Como cando vas e dis, eu hoxe non estudiei. A mí no me pareció que hiciera mal partido, pero sí que llegó un momento al final que dije, por favor, para. Pero que, O sea, mira que mal partido, pero eso é mal partido. mal partido non ten que significar perder sete balóns e que marquen Ya. por culpa túa. O sea, eran xogadas que non iban a ningunha parte, eran posesións, o sea, hai Ya, que pero él cuidar o tendría, balón. ya, Exacto. pero bueno, él tendría la esperanza de que alguien la remate. No sé por qué la tendría, pero igual. Pero eu entendo que, a pesar de non ter grandes referencias na área, si a xogada pide que metas o balón á área, metes o balón á área, pero que non pedía casi ningunha xogada meter o balón á área Sí, e no, a Quagliata mí dedicouse a meter. paréceme foi un partido eso, moi perezoso, de Quagliata a min eu veño aquí a polo 5 non necesito máis. E logo con Cipenga sufriu moitísimo, Claro. moitísimo. Sí. Aínda Sí, así, bueno, como é un dos nosos chichis levou un cero, suficiente deste de, bueno, a Pero ver, si lo suspendisteis los dos, tuvo que ser. Ti tamén o suspendiches? No, yo le di un 0. Bueno, a media, Pero con que claro, alguén lle dese un Con un, que alguén lle dese un, xa está claro. No creo que nadie le diera un a media de cero. Sí, bueno. Bueno, Non Juan sei. Luis, a lo Bueno, mejor. non sei, claro. Claro, date cuenta que o mellor pode ser un menos cero Bueno, con falta, aquí algo. falta Juan Luis y falta Bea también, nuestra compañera que hoy no está porque está por ahí celebrando el carnaval, Exacto. pero votó, pero votó. Sí, votamos todos, pero bueno. Pero creo que tiña puntuación negativa, pero bueno, Pero non esto, chegaba ao menos 0,5. Redondeamos, non chegaba a menos 0,5, Entonces era menos 0,3 ou así, pero bueno entonces Bueno, se aí mantiene está. ahí de Bueno, é o alumno que fai sempre o examen ben por un día que tivese un pequeno borrón, Exacto. fas a vista gorda como profe. Non pidas que luego en los comentarios ya dicen que tenemos a nuestros protegidos. Pero se eu suspendiro. Yo creo que estaba empeñado, ya os lo dije en el grupo, que estaba empeñado en conseguir su pizza gratis por asistencia. ¿Eh? O sea, O problema é él que non empezó hai a colgar balones, a Claro. colgar balones y dijo, a ver si alguno me sale bien. A ver. Aunque bueno, no sé si solo en Riazor eso. Seguimos, José Ángel. Madre mía, Nefasto. Muy mal. Nefasto Que era partido o peor. de José. Tiene una facilidad también para salirse de los O partidos, peor, José bueno, Ángel. aquí xa nin entrou. Para ser él, o sea, además, que Nin entrou, o no sea, debería. Non é cuestión de liderazgo eso, é cuestión de que non lle dá xogar a ese O sea, ritmo. hai unha xogada que o retrata moito, que foi cando vos escribín eu con Calatrava. Creo que non sei se xa era despois dun 0 ou así, que Calatrava ven ao apoio, fai a parede, quere arrancar, e José Ángel xa se é como párase, plántase, Sí, fai le costou obstrucción, tiro no chan como, mira, eu non estou pa vir aquí e volver pa atrás, sabes, non. Foi na primeira parte. Foi, Cando lle dá claro, na boca. Sí, xa che digo, o sea, no, foi no primeiro cuarto de hora, porque a eso xa che di que o partido, bueno, pero que o falamos moito durante a semana, o sea, Xurxo máis eu estábamos falando sobre posibles cambios no centro do campo, tiñamos claro que iba a entrar Riqui, estábamos falando de por quen, e todos coincidíamos os dous en que José Ángel neste partido Podía iba a ser un sufrir drama, moito, iba a sufrir moito porque ahora mismo, o sea, viña ademais de malos partidos en León, viña de mal partido contra o Albacete. Ostras, se o Castellón che exige algo é moito ritmo, moitas pernas, e víoselle desde o principio xa, pero incluso con balón, Con balón, con balón Que é un estáballe problema a CPU pedindo Pa empezar, é un papas. problema porque José claramente ten unha lateralidade zurda moi marcada. Entonces, cando non recibe ben perfilado, xa está morto. Sí, claro. Si por enriba lle apretan, máis morto todavía. Claro. Se ademais sen balón non é un tío rápido, máis morto todavía. É como todo o rato, todos os condicionantes para que fixese un partido moi malo e fixo un partido claro, moi malo. Eu ten un, o sea, creo que fai un partido moi malo, pero creo que parte do partido malo que fai aquí hai o que poñer no debe a Hidalgo. O sea, é que era algo moi evidente que despois, home, obviamente, como falamos sempre, non? Os entrenadores saben máis que nós, por suposto, e podía ver algo que ao mellor lle afectaba a que o contexto de José Ángel podía ser bo. Pero non foi. Eu creo que o plan de partido cambia porque o Castellón marca moi pronto e ti non podes ser un equipo tan pasivo, tan de meterte atrás e esperar, que eu creo que era o que quería o Deportivo, que non pasasen demasiadas cousas, un pouco parecido ao plan contra o Racing de Santander, pero cando o Racing de Santander progresaba, que era manteño a posición, que non me metan balóns entre líneas, aí José non é malo, porque está o equipo moi xuntiño, non ten que abarcar campo. No momento no que cambias o plan e tes que ir a marcas individuales, José é un drama. José é un drama, porque tiña que perseguir a Calatrava, que aparte é un xogador super dinámico, super móvil. No, por además tiña unha tarjeta. Se recordades a xogada do segundo gol, que despois enlíase bastante na frontal e tal. Non sacaron tarjeta, eh. Non lle sacaron tarjeta ao Que, final, por cierto, vale. no hemos comentado que Gualiata le sacaron la quinta y se pierde el pois, siguiente. entonces, o sea, pois se non tiña tarjeta, peor aínda, porque o segundo gol vén dun contraataque donde o Depor se planta na área, e o contraataque, E non fai falta. José vai, Non fai e falta. chega tan exigido que lle pasan polo lado e non lle dá máis, o sea, a súa idea é facer a falta, pero é que chega tan exigido que solo lle dá meterlle o brazo así e non é capaz de parar, o sea, nestes partidos de ida e volta sufre moito, e leva xa Nos tres que lle presionan e non pode ver o fútbol de cara. Sí, leva 3 semanas complicadas. É un problema porque o ideal aí sería meter a Grajera, que é un xogador eu creo que Pero potencialmente mellor, pero onde quedou Grajera? ¿Dónde está? En que estrella estará? Habría que preguntarle a Hidalgo qué pasa con Había que preguntar, Lucía sabía cousas. No. Cando escribiu sobre Grajera. No, pero es verdad, habría que preguntarle a Hidalgo qué pasa con Grajera. Bueno, tiene un -2 José que non sale de Que non sale de momento, no, pero, o sea, pero polo se va a menos xa librar, yo creo, abriu eh. a trampilla pa salir. Yo creo que se va a librar. Y seguimos con Riqui, primera titularidad para Riqui con el Depor. A mí me gustó, o sea, que hicieron un partido bien. A min gustoume, Mejoró mucho lo que pasaba por sus pies y Creo que é moi prometedora esa sociedade con Mario, que é un futbolista que permite que Mario non teña que acudir tan a base a recibir. Aínda que non fora o caso onte durante moitas Sí, bueno, porque quizá Mario sempre vai quizá por aparecer. José Ángel. No, Claro. pero moitas veces, o sea, a min ver a Mario ter que encarar, multiplicou porque moitas onte veces ademais Mario era tamén. literalmente encarar, fijar ao par e encarar como se fora unha acción de extremo no pico da área. Eso sí que non pode ser. O sea, Mario cando vén a recibir ten que ser de outra maneira, ten que ser con máis ventaja. Sí, pero bueno, Riqui sí que me gustou, con balón Sí. A mí ben, tamén. sen balón ben posicionado. Prometedor, o que pasa é que non sei onde pode estar o encaixe de Riqui cando falla a terceira peza. Claro. Si igual tes que empezar a invertir en Riqui como seis, a pesar de que a mí non é donde máis me guste, pero si José non está, Grajera ni está ni se le espera, Patiño non termina de ser de confianza de Hidalgo. É que eso tamén o falamos aquí cando falábamos de Riqui e das expectativas que había con Riqui era, vale, Riqui é moi bo, eso sabémolo. O sea, Riqui no vacío é moi bo. Pero claro, como ahora se encaja telo que neste meter no Depor Depor? e Tes que sustraer unha peza. Entonces, Claro. todo o bo que é Riqui ou todo o mellor que nos parece Riqui as pezas que hai, en canto vai quedar esa mellora neta unha vez que haxa que facer o cambio? Que o pos con Villares, aí. Porque con José, a primeira mostra de Riqui foi ben, pero con José E quen xoga de seis aí, veremos. porque Claro. perdes unhas cousas con un, gañas con outro. Exacto, o sea, eu creo que Non é o máis natural. Para min o máis natural, se nos poñemos no FIFA, por dar un exemplo moi claro, sería intentar recuperar a Grajera, que igual xa non é recuperable. É que Pero esa versión notable, non digo sobresaliente de Grajera, con Riqui e con Mario Soriano. Sí, pero eu creo que Eso eso é é eso é nos mundos de Yupi, porque claro. se Grajera non está nin pa aportar 10 minutos, non xogou, estamos a 16 de febreiro, aínda non xogou en 2026 Que un problemón. É que un problemón. É un Era teu problemón. medio centro, Exacto, ancla pa dar o salto. O sea, para dar o salto. Non viña a ser o suplente de José Ángel, viña a ser a mellora de José Ángel, e ahora mismo está de último na rotación. Entonces, claro, estou con vos en que Riqui fixo un bo partido, pero hai que ver como arregla ese centro do campo. Bueno, no sé No. cuánto de cierto es, pero de hecho sonó en el mercado de ahora que tenía una oferta para irse a la Cultu, creo que era, Pode ser. Grajera, É que y que él no aí él no algo tuvo que quiso. pasar. O sea, algo tuvo, o sea, ou está mal Al final físicamente. es que está cedido. O sea, no creo que el Espanyol esté muy contento de que No, esté teniendo claro. absolutamente cero minutos Sí, aquí. bueno, el tampouco, porque No, ao final ni él, ni el ven él. dun ano parado, Pero ven, o sea, el estase ya acabando, Ni él, ni él. se de feito, o sea, para Grajera, con todos os respetos á Cultural, se despois de vir do Español de primeira división e despois de 6 meses en segunda, quen sona pa facerche un hueco é a Cultural Leonesa, Ya. o teu caché está baixando a pasos agigantados. Sí, Entonces é creo un que ten que problema. ser unha cuestión moi evidente de confianza, que lle pasou por enriba o ritmo porque Hidalgo creo que sobreestimou a Grajera, Sí, Puede ser. metendo xa de inicio cando viña sin xogar, bueno, aí competiu ben ata que rompeu, no momento no que rompe, creo que tes que ser un poquiño facer pasos máis graduais con el e ahora mismo non sei se é recuperable, pero é unha pena. Puede ser. Le hemos puesto ya la nota a Riqui, que ha, +1 que ha entra, quitado ¿no? Que entrou, quitó a entrou, José quitoulle Ángel. sitio a José Ángel. Sacó a José Ángel. Bueno, seguimos con Mario. Xurxo creo que quiere hablar. Sí, teño aí a estampita Mario. Creo que non vai Mario en todo caso. Espera, pon la nota para que Xurxo entenda a la gente Vale, porque pero Xurxo espera, quiere hablar. Porque, bueno, comentamos despois, porque non era exactamente o orden ese. Ay, me he saltado. Sí. Ay, pues Claro, espera, porque Mario vale. xogou de media Claro, punta. claro, pues dejamos ahí. Vamos con Mella. Ahora me toca hablar a mí. Mella +1. A mí me gustó mucho el partido de Mella, la verdad. Me parece que fue o sea, una de las principales fuentes de ataque del Depor ayer en Castellón. A mí me gustó mucho. Le falta la finalización, es verdad. Vale, estamos de acuerdo. Pero a mí me gustó mucho. Xa conseguimos que se atreva a encarar. A mí me gustó Ahora mucho. falta que non necesite que o balón estea quietiño así no punto de penalti para disparar a porta. Hai que ir paso a paso, pero bueno, pero bueno. Un constante totum revolutum de boas intencións, de atrevemento, que creo que era o que lle pedíamos principalmente, que se atrevese. Entonces, o paso adiante é evidente, pero a min quédaseme corto. Pódeselle pedir máis a Mella? Creo que sí, pero bueno, que viña de máis abaixo, entonces Y de alternar banquillo con Exacto, aí titularidad, vou, hai y de ahora vete para más para creo que hai atrás, que ser y ahora optimistas con Mella, creo que hai que darlle valor ao partido que fixo, pero a min, insisto, moito menos que o resto, pero quédaseme corto, porque todas as boas intencións, todo o atrevemento, todo ese descaro, toda esa capacidade para irse, meteu un par de bos centros, unha a Yeremay que bloquea o disparo, outro a Yeremay que Zaca bloquea o disparo. Atacou ben o espacio, intentouno, defendeu moi ben cando tivo que xogar de carrilero. Pero aínda así fáltalle finura, fáltalle finalizar, porque ten esa xogada que o Depor combina moi ben, que atopa Mario entre líneas, que Mario vaise do seu xogador, junta toda a defensa e filtra para que Mella finalice, e Mella, que eu creo que aí lle entra o medo de que hago? Exacto. Entra o medo de finalizar e necesita generar o mellor contexto posible para rematar para o balón, para... En segunda división non che van deixar facer eso. Exacto. Ou rematas de primeiras ou rematas antes. Tiña o golpeo ao segundo palo ou tiña de controlar cara á súa dereita e finalizar coa dereita, pero como non quería ir cara á dereita, pero tardou medio segundo Sí, en non vas controlar e ter ese finalizar. tempo, pero en segunda división non vas ter ese tempo Exacto. nunca. Pero bueno, o sea, progresos, entonces, bueno, a ver. A ver +1. si ahora no lo vuelven a sentar de repente. Claro, non é que creo, Ya es la historia. Ya bueno. Claro, é que o Yo tema tampouco, pero o tema é ese, pero Hidalgo sigue tendo aí un problema, porque ao final non quere xuntar a Luismi e a Mella aí, que eu creo que o que mellor lle vén a Mella é a Luismi. Xogar un pinchado fora e o outro por dentro aproveitando eso. Entonces, bueno, a ver que pasa. A ver Bueno, que pasa aí. Tiene un uno Mella, ahora sí, Mario. Que me lo había saltado, perdón. Démoslle un sólido 0. A Mario en contra de la pesar de que- voluntad de A Xurxo pesar de Gómez. que sólido sí que foi o seu partido. Na primeira parte é o mellor xogador do equipo clarísimamente. Estamos de acuerdo, no es que non nos reímos porque no. Quero dicir, o que me molesta é ver a mesma nota a Mario Soriano e a Quagliata. Ya, pero son situaciones diferentes. Son Son situaciones. situaciones. Es una nota menos que el contrario. Xogou moi ben na primeira parte. Facendo de media punta pero baixando, topándose ben entre líneas, prácticamente sin perder ningún balón. Na segunda tamén chegando á área, de feito é el quen ten esa ocasión, eu creo que un pouco afortunada de que vaya ao longueiro, quero dicir. Claro que De feito, é outra ocasión donde se ve a falta de veneno do Depor, porque era unha posición moito máis franca pa finalizar de outra maneira, e acaba indo ao largueiro porque se lle meten Por suerte. dous tíos encima e lle dá un ao costado. Aínda así, é verdad que logo na última media hora, cando o equipo recibe o segundo gol, non está ben como ningún, pero pareceume en ataque o mellor futbolista do Depor. E unha moi boa noticia que incluso desde a media punta siga sendo influinte, ¿no? Porque veíamos esa versión de Mario todocampista moi ben. Eu dicía, bueno, a ver si ahora se lle vai olvidar como se xoga de media punta. No, Non creo. no. Non ten pinta. Bo partido, sigue no top 1, que é importante. É a miña cruzada. Bueno, para decir luego que tenemos nuestros favoritos. No, bueno. Es Sí, hai, creo que é bastante evidente. No, sí, hai ya, tres ya. semanas, El cromo le delata. Hai tres semanas que o infrapuntuamos e tuvemos algún comentario negativo e eu dinlle razón a ese comentario porque ás veces facemos ou dámoslle pouco valor aos partidos Bueno, no tenemos la que misma fai vara de mal. medir con todos, No, pero por lo que pero ellos bueno, también pero é que dan. tampouco, claro, o No sea, puedes tener la misma vara de medir no. con Mario que con Efectivamente, no sé. non lle podes exigir o mismo Claro, a uns que a exacto, outros, eso está exacto. claro. A mí paréceme que está claro eso, vale. Exacto. Tiene un cero, sigue de primero para la tranquilidad de Xurxo y ahí seguirá, tranquilo, yo creo. Sí, si non ten pinta, Ojalá ten no, pero creo que sí que va a seguir ahí. Y seguimos con Zaca, que yo creo que es la nota más baja desde que empezamos. Non é Zaca. Non seguimos con Zaca, vamos con Yeremay. Lucía, Ay, me estoy saltando a por favor, todo. por favor, céntrate. Seguimos con Yeremay. Que tampouco é unha nota moi alta. No, ahora vienen dos notas bastante Quería bajas. evitar, Lucía quería evitar la conversación. No, yo creo que Yeremay. Dirías, podemos bautizarlo como la conversación de casi todos los lunes. ¿Sí? La de Yeremay. O sea, yo es que no tengo mucho. O sea, me refiero, podéis ir al podcast del Claro, anterior y, por eso digo. y repito, o sea, diría lo mismo que dije en el podcast del partido anterior. Yo creo que Yeremay, pues, está como librando sus guerras por su cuenta y ya. Unha batalla contra sí mismo Sí. constante. Sí. Pérdida de balón no 1-0, repliega, Pérdida de balón, ademais, estúpida. Pa qué? Claro. É que non para de tomar malas decisións. Claro. Non para de tomar malas decisións. E insisto, é un xogador que si por algo pegou o salto nesa primeira federación, no ano de ascenso, obviamente o ano de segunda é por empezar a tomar moi boas decisións e entender moi ben o xogo. Máis aló das súas condicións con balón, de regate e tal, entendía moi ben o xogo e ahora mismo dá a sensación de que está totalmente No, é que nublado. É que se equivoca, Es una guerra contra sí mismo. equivócase en cada ocasión. Hai unha que o fai moi ben de primeiras, que vén Mellota acosalo de espaldas. E non lle dá o balón a Quagliata. É capaz, exacto, gírase sobre sí mismo, deixa a Mellota atrás, claro, está desestruturado xa o Castellón, ten Quagliata unha autopista que probablemente se lle dá o pase, incluso podería finalizar Quagliata. Sí. E non lle dá. Volve e acaba, E gira acaba á girando dereita, a Mella, sí. Que perdeu o balón, ademais. un mal pase, porque é un pase así Creo que foi moi Ricky o que logo fai o cambio de orientación, claro, porque xa non había xogada aí porque na non había, esquerda. claro, o sea, pero fabrica el mismo a xogada coa condición que ten Danada, efectivamente, ese danada. control orientado que é gañador de Claro. partidos, gañador de partidos directamente, por eso os adestradores moitas veces apostan por metelo por dentro, porque ese control orientado para eliminar rivales é gañador de partidos. E cando fai o máis difícil, pum, núblaselle a vista e non fai o máis fácil. É que ni siquiera era un pase, non era un pase complicado, porque xa el mismo se encargara de limpar a xogada. Eso é o que che fala de que non está, o sea, non está, o sea, está facendo unha temporada que a nivel de números pouco hai que dicirlle, eu creo. Desequilibrante. 10 goles xa, Sí, 10 goles, todos eles para cambiar o marcador, sete sete asistencias. Sí, sete asistencias, é unha barbaridade. Los datos no, sí, no hai pero o Yeremay é completamente oposto ao que empezou, donde sí que facía moitas cousas para o campo que generaba moito desequilibrio, pero despois non se traducía en números, e agora é completamente o contrario. Ves os partidos e claro, Yeremay pa mí paréceme que é. o resumen perfecto do que é o Depor e do que se está quedando corto o Depor pa dar o gran salto ao ascenso directo. O sea, ti ves a aínda que perderan onte, ves a Andrés Martín, ves a Íñigo Vicente, pois no Castellón ves a Calatrava, ves a Suero que non é teo, pero ves a Cipenga, No Almería, as arriba. estrellas, Arribas, as estrellas, os xogadores que están por encima da categoría, velos decidindo semana sí, semana tras tamén. Yeremay Este ano non. Non está, non está, é así, é moi complicado. O sea, estamos falando de, imos falar ahora do delantero, pero estamos falando que sin delantero e sin Yeremay Es imposible. Ya, abondo está, <laughs> se o pensas ben, Es que además abondo está facendo o Depor ves estando el aí. Power Ranking y ves a Yeremay <clears throat> ahí. Décimo segundo. Claro. E non canta, eh. No, No, y claro. Non ya, dis pero este a ti te power ponen ranking. este Power Ranking en agosto. Alucinas. Claro, sí, claro. E Bueno, flipas, vamos. que empezou ca mitad de temporada, empezou que era top 2, top 3, Yeremay. Estaba arriba, o sea, en dous Se ha ido meses, en 2 meses que levamos, está caendo eso. De vez en cando, pues eso, fai un gol como o do Albacete que está ao alcance de De ningún. tres, catro futbolistas na categoría, pero é que despois no día a día. Es que eso es lo que más rabia da, que evidentemente Yeremay lo tiene. O sea lo tiene, Claro. pero yo no es que además le ves en el campo y es lo que dije, le ves como librando sus propias batallas, en plan, Sí. Un alma, a su un alma bola, en pena. sí, a lo suyo, a hacer lo suyo y si no me sale, pues luego lo intento otra vez cuando me vuelva a llegar el balón. Sí, O sea, yo a lo veo. xogada do primeiro gol é E non creo que sea unha cousa de que le dá igual al Deportivo, ni No, moitísimo no, menos, ao por contrario. supuesto que no. Por eso Ao digo que está contrario. librando batallas contra sí mismo. Sí, no, no tiene nada que ver con demasiados eso. demonios. Sí, Exacto. sí. Pero Pero bueno. Falando de demonios. <laughs> Ahora sí, me había saltado a Yeremay, lo siento, estoy de lunes. Ahora me decís, no es lunes, te imaginas. <laughs> Vamos con Zaka. Yo ya lo dije antes, para mí ya no es que haya perdido el remate que tenía, que es lo que le caracterizaba. Es Que acaba de saltar aí o menos Sí, 4. sí, la nota más baja desde que empezamos. Sí, probablemente. No, seguro. Sí. Nos Sí, hemos dado nunca, unos cuatro, nunca o sea, es que es creo que menos 5 lo último ya. O sea, sí. Es que es eso, que ya no es que haya perdido el remate, que es lo bueno que tenía, es que ahora es que empeora las jugadas incluso de sus compañeros. O sea, la que corta entre Yeremay y Mella. Es que yo enfocaron la cara de Mella ahí Claro, sí, justo bueno, a cara de Mella y nos non representó pode, a todos. Es que fue como, ¿a dónde vas a meter el pie ahí? O sea, <laughs> a cara de Mella era además es que era un no poema o sea, ya no absoluto. remata, no se desmarca tampoco, no se mueve, aunque sea para... Es que no sé, no le veo yo. Hai un dato que mide No controla, no la baja. Es que no. a distancia que percorres ti co balón conducido. Zaca é menos 3,3. <laughs> Que quere dicir eso? Cando recibe, en vez de ir cara adiante, Claro. acabou indo cara atrás. Acaba indo cara atrás. Un delantero. Un delantero. No sé, es lo que hablábamos antes, es que es muy preocupante la falta de gol del Depor. Sí, o sea, en todos os sentidos. É que non hai nada que vexas, por exemplo, a química cos compañeiros, a propia toma de decisións del, non gana un balón. Onte mira que o Castellón, o sea, é que o Castellón Es un problema de plan de partido, xogarlle balóns Claro. directos a Zaca. No, claro, Exacto, pero eso también. O sea, pero ao final aquí sí que é certo que pode ser plan de partido, pero hai situacións que pasan no campo que non poden ser plan de partido, que é, se o rival vai a pares a por ti, ti tes que confiar en que os teus atacantes Sí, O sea, pero que non é o tes. Non os tes, no, claro, non os tes, pero non os tes probablemente na plantilla. Claro. Entonces, claro, aí é un problema que pero ti tampouco podes cando o rival ven a por ti Sí, ser un kamikaze. Non podes ser un kamikaze, porque pois, é que se non perdes o balón e marcan gol, non? É que non fa, o sea, dá igual o defensa que sea, dá igual que sea Alberto Jiménez, dá igual que sea Brinani, dá igual que veña aquí Van Dijk ou que veña o defensa máis Rodri pequeno, Suárez. dá igual. O sea, non é capaz, bueno, claro, eu dicía sempre, o sea, no Bran, eu vin xogar a Zaca contra o Compos, os centrales do Compos de terceira división ganándolle duelo. Entonces, onte comentaba o Alberto, o porteiro comentarista de Movistar, non? Que é moi bo, o mellor comentarista que ten Movistar, decía el, Zaca es que no acaba de ser ese delantero, esa referencia, no lo ves ganar duelos, e decía el, a pesar de su estatura, como él mismo sorprendéndose, ostras, ves a un tío de que roza o metro 90, Sí, ademais, chama corpulento, atención desgarbado, cando en directo, e dice, sí. como é posible que en cada choque caas, que non seas capaz de manter o equilibrio, que non... Non controla o seu propio corpo. Eso é como decía, <laughs> vamos a mencionar outra vez para que despois nos veña a reclamar, como decía Andy, <laughs> es que non es capaz de coordinar, <laughs> non es capaz de coordinar su cuerpo. No, pero é verdad, non No, es controla o seu verdad, propio es verdad. corpo, non entende ben o xogo, porque No. moitas veces fai o que non pide a xogada en vez de facer o que pide a xogada. E ahora mismo, ademais, eu creo que todo eso redunda en que está cunha falta de confianza tremenda que fai que pareza aínda peor do que é. Y los demás en él. Y los Porque demás ayer en él. se vio al final Non lle del dan o partido balón. que ya no. Sí. Non lle dan o balón. Houbo momentos no que xa non lle daban o balón. E eu entendo. Yo también lo. A ver, sí, yo en el momento en el que ya empezó a pasar eso también lo entiendo. Claro, ti como xogador dices: "Es que no quiero que me la pierda". Bueno, acaba o partido, polo que din os datos, sin remates. Eu lémbrolle ese remate nefasto que fai hai un bo centro desde a banda dereita, a espaldas da defensa e remata Uf. el de cabeza. Claro, non lle contan eso como remate. Non un remate, é que é un despeje. Paréceme ben, os datos están empezando a ter factor humano, porque é que eso non merece ser... É un centro de Altimira, un outro caramelo como que lle pon a Mulattieri en León. Exacto. Por diante da defensa, que é un balón que pide el aí, ademais. É un balón que non pode, o sea, hai 700.000 universos, que diría Doctor Extraño, pero non pode ser que un deles sea Zaca rematando de cabeza blando fora. O sea, podes parala, que te encimen e que non sexa seas capaz de penalti. rematar, que che fagan penalti, que lle remates ao porteiro, que calquera cousa, menos ese toque de cabeza que a mí se me dis que é Zaca é o central que se adelantou a Mellot. É que non acaba en remate, despejou. precisamente nos datos. É que demostra eso. Xa é... Pero esa é a máis sangrante, pero hubo varios bos pases, un de Loureiro coa esquerda, o de Noubi que comentabas ti, que son pases que teñen que acabar en ocasión. Claro, que ao final cando ti podes estar mellor ou peor, pero cando tes un volumen de xogo o suficiente como para chegar a esas zonas e nunca traduces en nada, é moi difícil. Claro. É moi difícil. De hecho, lo comentábamos antes de empezar, que evidentemente es un pouco dato engañoso, pero que el único tiro del Depor a puerta Sí, foi o cabezazo de Mella. De Mella. Sí, claro. Claro, pero non, De Mella. eso non quere dicir que o Depor non genere peligro como colectivo. No, claro, quere dicir que non ten claro. ningún tipo de veneno. Na primeira parte Exacto. remata 5 veces, as 5 bloqueadas. Claro. Cando unha é a de Yeremay que lle mete un pase atrás e acaba en bloqueo. Cando outra é a de Mella que o atopa solo Mario para man a man e acaba en bloqueo. Ostras, pois igual, home, sí, o Castellón ten moito traballo de defensa de área, como di Hidalgo e demais, Sí. pero hai moito A de actitud do mí Depor. a única que me parece, xa cho dixen, a única que me parece A de Mella. mérito realmente é a que lle bloquean a Mella, que é unha salvada que recupera que además Yeremay en liña Mella de fondo, ben sí. rematar de primeiras, e aí non o pensa, remata xa, é unha salvada tremenda de Alberto, pero o resto é de mérito propio do Dicía en Depor por Rajoy. esperar. De hecho, Ben. yo puse en Twitter al terminar el partido, que era, bueno, la sensación con que te quedas al final, ¿no? Puse algo como, es muy difícil cuando tienes a una persona arriba que no, ya no es que no meta un gol, es que no remata una de lo que generas. Y me contestaban, ¿pero generar el qué? Y yo, hombre, a ver. Claro, O Depor chega. é que o Depor Hombre, a ver. chega, eh. Claro, exacto. Claro, pero que aquí moitas veces é eso, cando vas mirar, é que os datos son moi mentirosos se non ves os partidos, daquela vez que Disclaimer, Es el problema. non vayades ao tiros a puerta como un dato específico Luego te de plantan ahí la peligro. estadística y te dicen, un tiro a puerta. Claro, o sea, bueno, ocho mírate el tiros partido, a puerta gracias. desde medio campo non é peligro. No, claro, é No, que se hai que mirar un dato, moita xente en contra, se hai que mirar un dato é os goles esperados, o volumen total É que, de remates, insisto, porque o sea, miden máis o que é o partido. Hai tres ou catro pases que un delantero de segunda división tenos que convertir en ocasión. Sí, No, eso sí. claro, é que no, No, es así. que, home, se a ocasión é empujala no borde da área, sí, o Depor non tuvo, o sea, Zaca non tuvo ocasións de empujala, pero ostras, hubo varios pases que además lle daban en ventaja, ou malos controles, ou Mala malos utilización do corpo. desmarques, mala colocación do corpo, insisto, contra moitas veces Mellot, que non é un central, incluso Alberto Jiménez ahora acabou convertíndose en central, pero Alberto Jiménez é medio Era centro, medio centro. era medio centro, entonces bueno. Bueno, Bueno, menos 4. Hemos terminado. Menos 4. Bastante Hemos terminado de hablar de Zaca. A terapia, sí. Y seguimos con ahora Luismi, ¿no? Voy bien ya, Sí. ¿no? Ya me he centrado. Seguimos con Luismi, que fue suplente. Fue suplente, entró ahí en el 64 y Mulattieri. Vamos a hablar un poco de los dos porque entraron a la vez. Sí. Luismi dámoslle un -1 Y e a Mulattieri un -1. yo a Mulattieri le di negativo porque tuvo mucho tiempo Mulattieri para Sí, hacer algo. no, e Luismi igual, A mí no eh. me vale, también, pero quiero decir, a nivel de lo que estamos hablando de delanteros, Sí. no me vale es que Mulattieri suplente. Mulattieri tuvo más de media hora para hacer algo. Sí, o sea, y no lo hizo tampoco. Sí, no, e sobre todo cando son, no caso de Mula, por suposto, pero no caso de Luismi, También. cando Luismi ou cando Mella son suplentes, o que falábamos antes da vara de medir, non se pode Sí. tratar igual a Mella e a Luismi que a Cristian Herrera. Porque son as túas balas de Porque plata. son Tienes que ser un exactamente pouco ese revulsivo é o teu de ese sexto, momento. é o teu sexto hombre, é o teu, vale, necesito cambiar o partido tal. Sí. E non tuveron 15 minutos nin 10, o sea, foi media hora, co equipo ademais que se supón que iba a ir cara arriba, tiñas que liderar esa reacción. Tamén che digo, sobre todo no caso de Luismi, eu non lle din negativo porque paréceme moi difícil influir no xogo cando tes todo, cando o resto baixou os brazos. Bueno, non sei. Mulattieri sí que estivo moi mal A min paréceme que no caso de Luismi ten que ser esta situación de rebelarte e que se os demais non queren, vou eu. Vou eu. Para mí tamén. Porque aparte fuche suplente, claro. entras de pero, con máis fresco. Pero o mismo que dixemos moitas veces con Mella cando sale, ou con Mario ano pasado, cando Mario foi suplente estes partidos con Idiáquez, e xogaba moi mal. Claro, ti sales desde o banquillo e ti eres un titular, o sea, eres un titular encubierto. Pois sale e demostra. Eu, Luismi, se me dis que non xogou, pois non che vou rebatir. Eu creo que aí ten moito que ver tamén o equipo, pero é verdad que se lle pode pedir un poquiño máis de amor propio, de liderar, claro, de pedir o balón. Empezou por dentro, que eu creo que é onde máis cómodo se sinte neste Deportivo, acabou por fora porque logo xa entrou Stoichkov, se queredes, pois comentamos o resto, un Stoichkov que tampouco aportou Sí, logo nada. foron Chimo e Stoichkov los que entraron. Stoichkov e Chimo, sí, o resto tampouco, é que claro, aí xa o partido era un drama. Minutos da basura, claro, absoluto. Chimo, Stoichkov. No, es que tampoco, es que es lo que me refiero, o sea, sale Stoichkov y tampoco confía nadie en que vaya a cambiar algo el No, partido. claro, O sea, no, es que esa no. es la sensación, o sea, es que es lo único que puede hacer Hidalgo, ya metió a Mulattieri, mete a Stoichkov, ya está. Es que, Claro, fíxome es gracia lo que despois, tiene, fíxome o sea. gracia despois que a veces os entrenadores a veces deberían saber con quen están falando ou pa quen están falando. E onde están. E onde están, pero o de no, es que iba a meter a alguien más de ataque, pero Ricky pidió el cambio. A quen ibas meter, colega? A Cristian Herrera. O sea, Quedaron o sea, sin xogar Escudero, Comas, Barcia, Patiño, Gragera e Cristian Herrera. Claro, o sea, Cristian Herrera era o teu era Por lo que sea nadie. Porque por Ricky entra Villares. Claro, Entonces, por eso, non o sea, hai ninguén pero máis ofensivo que Villares neses que comentamos. Claro, que iba a ser o cambio? Yeremay ou Mella por Non sei, a min paréceme que son a veces excusas. Bueno, y volvemos a remarcar que Bil no estaba ni convocado con el Depor. O sea, igual era un momento para meter a Bil, en un momento en el que no paraste de centrar balones al área, pues por lo menos que alguien que te las pelee y te baje alguna, Poñer no dous sé. delanteros. Poñer dous delanteros, claro, que Es que non estaba nin levas Castellón. A min paréceme casi sempre unha mala estrategia o de teño que remontar, meto dianteiros en vez de meter centrocampistas, pero moitas veces tes que pero recurrir a necesitas eso. un electroshock. Claro. Acórdome o ano Tes que pasado, recurrir a joder, eso. o partido aínda estaba Idiáquez de entrenador. O partido contra o Levante alá, que é un partido infame, Infame. infame. E casi o Pero metes a empatas. Barbero arriba ao final, Con Mouldini con e Escudero Mouldini, centrando. Con Mouldini, Escudero centrando, marcas un gol e o Levante, que che estaba Claro. metendo un meneo, que che metió un meneo durante 85 minutos, acaba metido debaixo da portería, porque a veces é eso, necesitas un electroshock, pero onte nin eso, vamos, o Castellón eu creo que se lle dicían de xogar media hora máis, non tiña ningún problema. Sí. Y ya estaría, ¿no? Porque Sí. Villares fue el último cambio, que Sí, entró en el un 0, 80, así. 80 e pico. Sí, Y un cero, y los demás no sé si lo hemos dicho, lo que tenían Chimo un cero. Sí, Chimo un cero e Stoichkov menos un. Stoichkov tamén a caída de Stoichkov é A ver, al Stoichkov final aínda non entrou no top 16. No top, sí, non é está que xogando, ademais está xogando está sempre. xogando, sí. É o contrario a Barcia, a Parreño. Claro, exacto. Bueno, Germán sigue de sexto. Mira, Barcia subindo puestos sin sin hacer nada. Es muy fuerte. Bueno, un pouco síntoma do, Sí, de do como que, está o equipo. do como está o equipo ou de cando fas un mal partido, pois penal. Penal. Ou non tes bos partidos consecutivos, pois a xente que non xoga máis ou menos mantense, e cando fas un mal partido, pois penaliza, e a xente que non xoga sube postos, que como neste caso, que queda para os que nos están escoitando Dale, dale, haz lo por tuyo. iVoox, por Spotify, En Spotify, en Apple Podcast. Haz lo tuyo, Apple Podcast. Exacto. Pois comentamos yo, no? Sí, son Mario e Quagliata siguen arriba, sube Altimira co seu sólido cero, porque Acaba de baixa llegar. Luismi, e despois un Top pouco 3 Altimira, todo igual, top 3 Altimira E despois abaixo Villares, Parreño, Noubi e Mella que continúan, sube Loureiro, aí Pero non son os para entrar dous, no top non lle dá 8, Loureiro é noveno, Ferllo Ferllo, queda décimo con ese máis ai, mira. con ese menos un. Barcia sube Barcia sin xogar porque baixa Yeremay, que xa é Yeremay, decimosegundo con menos decimosegundo. 2. Sube Chimo tamén con ese Sube Chimo. 0. Por comentalo xa todo, pois sigue baixando Mulattieri, que está no 14º posto, sube Ricky ao 15º lugar e Zaca pecha As xa portas de decimosexto. O delantero titular ás Porque portas Stoichkov de tiene un menos uno. Claro, porque non hai jugadores de ataque. E porque José Ángel Jurado tamén caíu, Tamén caíu, do top sí. 16, que estaba amagando, ao final Exacto. caíu porque Tamén. entrou Exacto. Y a ver qué pasa este sábado, que el Depor recibe al Eibar, Porque Quagliata está sancionado. Ha visto la quinta amarilla. Momento Escudero. Momento Escudero. Bueno. Sí, Yo creo que es lo que va a hacer. Eu creo que é o que vai facer. Pero, Porque é o que pon o manual. Claro. Bueno, pero porque é Pois lo Escudero, sí. Claro. Porque é Escudero. Bueno, será un A ver momento qué de ver a pasa. Yeremay na súa posición, no? De extremo banda, esquerdo, en la a ver si é También, cuestión de que xogue de extremo ojo ahí esquerdo. que Yeremay está apercibido, eh. Ojo a con que le saquen la quinta porque por Leva la tempo fuerza xa. vamos a tener que Leva ver tempo xa un partido apercibido. sin Sí. Yeremay en el campo. Leva tempo aguantando, tamén levaba a Quagliata tempo. Pero que no aguante tanto, Yere, eh. O sea, quiero decir que yo aquí somos muy exigentes con él, pero yo quiero que juegue, <laughs> evidentemente, ¿no? Y que Que lo se la vea saquen pronto. rápido, que lo quite pronto, <laughs> por favor. Claro, non queres que Porque chegue xogando esos cuartos aí a maio que a tarxeta. Claro, vamos a Que non llegar vaya ao Molinón, o vamos Depor a sin llegar ahí al Yere. final de la liga y el otro apercibido, no. O sea, <laughs> no es buena idea, por lo que sea. Pues bueno, ya estaría, 1:10. Muy bien, ¿eh? Sí, comentamos un pouquiño rapidamente Sí. Depor Abanca. O mal fin de semana do No tenemos do a Bea, pero Deportivo. Sí, en homenaje, un homenaje a Bea, efectivamente. El Depor Abanca. 0-4 contra o Sevilla, contra o Sevilla, na partido casa en Y Riazor, muy mal, despois de boas sensacións. además. Sí, ao final sobre todo, estuve falando outro día con Bea o sábado cando volvía de Riazor, dicía ela que foi unha cousa moi rara, non? Porque non era un partido, non foi un partido de 0-4 nin de broma, pero que como falamos do primeiro equipo masculino, non? Que no momento en que encaixaron así o primeiro gol e tal, sobre todo o segundo e o terceiro encaixaron moi rápido, como que o equipo se desconecta. Se desconectou. O equipo se desconectou, bueno, pois unha de cal e unha de area. Eu creo que tamén é esta sensación que xa falamos máis veces, non? Veste que non hai peligro de descenso, entonces cóstache moito a veces manter a competitividade. Sí. E o Fabril non foi capaz de gañar a un equipo de abaixo como Marino de Luanco, empate a 0 en Perdió el Marino. liderato. En Marino. En Marino, sí, que non en Luanco. Exacto. En Fabril. Exacto. Bueno, equipo de abaixo son todos, están na media tabla. Sí, o Marino, o que pasa é estou que o que sí que o Marino fixo gala de que é dos equipos que menos goles encaixan na categoría, bueno, no campo creo 14 goles en contra. Que claro. 14 goles en contra. Claro, o campo tampouco creo que era unha No, bueno, o Miramar nunca é unha alfombra. Efectivamente. Entonces, pero bueno, Perde o liderato empatado a puntos co Oviedo Vetusta, Están que sí que empatados gañou, agora. ten perdido o gol average, pero empatados bueno. os dous. Bueno, volviendo un momento al Depor Abanca, vamos a decir que tenéis en el Deporte una entrevista de nuestra compañera Bea, a Vera Martínez, que le hizo esta semana, cuando se la hicimos a Mella, que también la tenéis subida aquí en el vídeo anterior, tenéis un trocito de la entrevista, que se puede, me refiero, aunque haya pasado el partido, no, Sí, no, no caduca. É vigente, No caduca, Como está, tampouco está, caduca a entrevista que lle fixemos a Enrique Ballester como previa do Castellón Deportivo, porque sí que falamos un pouquiño do partido. Non lle mandei un mensaje a Enrique. Pois Hai que xa darle sabes, la é o momento. Igual aínda non dormiu Ves, fue mi do culpa, que le liderato. deseé suerte. Es que yo también. Él a mí no, Ya, me pero estoy quedando con que él a mí Claro, no. Porque, E que pasou? Que tuvo suerte. Mala suerte, Enrique. Xa che dixo outro día no vídeo, a veces non fai falta ser o máis listo. De verdad, yo es que soy más tonta, de verdad. Es que ya me lo dicen mis amigos, que de buena soy tonta. Pues mala suerte a partir de ahora, Enrique. Ala, pa ti. No, que xogan contra o Racing e contra Exacto, Las Palmas. no, ahora Mala suerte, sí, mala suerte suerte, a medias, que que empate, o sea, Exacto. suerte solo. Exacto. Nin buena ni mala, suerte. Bueno, y nosotros tenemos un partido este sábado en Riazor a las 4:15 contra el Eibar. A ver qué. Hacemos una porra. Contigo empezó todo, que diría Co Eibar. Co Eibar. Aquela Momento racha, estoico. aquela racha de que o Depor Sí, chegaba empatou a Duares, non? No 90 tremendo, e pico, sí, empatou sí. despois dunha pésima segunda parte a Sí, Duares malísima, malísima. no último minuto e aí empezou a mala xeira do Deportivo. Vamos a ver si cambia un poquiño sobre todo a nivel de sensacións, porque xeira tampouco é mala do Deportivo ahora mismo. No, ahora no. Ben, recordemos que vén despois de dúas Pero victorias. son os Hai que partidos, son os partidos que tes que ganar. Exacto. No, claro. Se te vas ir deixando puntos contra os teus iguales, pois polo menos terás que ser un abusón cos pequerrechos. No, este sábado vamos a ganar, ya veréis. Ah, por cierto, después del Depor juega el Liceo en el Palacio de los Deportes. Calla, a las casualmente. 6. Sí, se me acaba de ocurrir ahora mismo viendo la bufanda ahí, para que la gente lo vaya a ver, que les da tiempo. Es salir de un sitio y entrar en el otro. Y esos van a ganar seguro, además que lo ganan todo. Y el Depor también va a ganar. Gana, ¿no? ¿El Liceo? ¿Resultado? No, del Liceo no. Esto es un Ah. programa del Deportivo. El Liceo también va a ganar. No puedo decir nada más porque no sé nada más de hockey. Pero es lo que puedo decir. El Depor, yo creo que el Depor va a ganar, sí. Porra, Sí, tamén. porra, veña. Vale, yo digo 3-1. 1-0. A ver, que Pode más con repetir, esta gente. Sacadme de aquí, por favor. Pode repetir. Dous. A ver, estamos falando de que o Depor ten un problema de gol tremendo. Como vai meter tres Como goles? soluciona Lucía? Como solucionará o problema co gol? Tamén Lucía, 3-1. Ya, pero bueno, ya veréis. Ya hablaremos. Aunque la gente me critica un montón porque siempre fallo, pero... A ver, é que sempre dis... Pero porque soy moi optimista. Soy la Claro, Noubi deste podcast. Onte antes do partido, Soy la Noubi deste podcast. Gana o Racing e nós, bufo, ahora tal o Depor. No, hoy ganamos, chicos, hoy vamos a ganar. Bueno. Eso soy yo en el Gana o grupo. Racing, inmediatamente eu. Enhorabuena, Castellón, nuevo líder de segunda división. Es que así no puedo. Yo tengo que lidiar con esto todos los días. O sea, no puedo así. Sí, Alguien pero tiene que... Necesitamos al final, Y lo peor es que incorporamos un poco a Bea y tampoco ayuda la tía. O sea, tampoco es nada realismo. positiva. La vida es dura. Vale, pues cuando ascendamos, os vais a quedar aquí vosotros. Yo me voy a ir a celebrarlo y vosotros vais a Bueno, quedaros aquí. Castigados aquí, ¿non? Por no confiar. Vale. Si confiáis, yo sé que confiáis. Bueno, hala, venga, nos vamos, que al final nos enredamos y hablamos de chorradas. Hala, hasta el lunes que viene. Chao.